que soas? Pois precisamente por que non? porque estamos soas, non? Porque decidimos facer este traballo un pouco para buscar ese momento de soidade e sacar adiante ese outro lado de nós, non? E ao final estamos soas no escenario, que é o máis bonito. Soas somos nós. Cristina Pato, Rosa Cedrón. Acompañadas de toda esa poesía e toda esa música que temos na nosa terra e na nosa historia, que é maravillosa, que máis? pois todo depende se estivechedes con nós o mércores 15 de xuño na Praza de Santa María, pois xa foi, probablemente. Pero bueno, a información sobre os nosos concertos está tamén na nosa web, en soasmuller.com, está nos nosos respectivos perfiles de Facebook, Rosa Cedrón, Cristina Pato, E nos Twitter imos pasando información. creo que estamos completamente webificadas. Básicamente concertos íntimos, o que nos gusta moitísimo a nos é ese tipo de concertos onde como, pues, como que fixemos hoxe. Pero non Xa estivemos. sei, xa. Non, para nós é realmente o pracer traer o que foi a nosa formación, que é o mundo da música clásica, xuntalo co que é a nosa profesión, que é o mundo da música popular galega. Entón, xiramos soas, Rosa e máis eu, ás veces temos a oportunidade de estar arropadas nunha orquesta, pero esas son as menos, así que realmente soas son Rosa co chelo e a voz e Cristina co piano, iso é o que vos encontrades. Eu creo que non me quedaba outra opción na vida. Eu creo que xa nacín batendo palmas e cantando e seguidiña xa dende pequena. Os meus pais deron a opción de meterme no conservatorio e dende aquelas eu xa tiña, vamos, clarísimo, unha caña. Pois é algo similar, non? Eu son a pequena de 4 irmáns, elas empezaron ca gaita e co piano cando eu tiña 4 anos e un pouco o camiño foi paralelo no sentido de que as dúas nos formamos nos conservatorios e no mundo da música popular. E despois a nivel profesional pois lancei o meu primeiro disco en solitario cando tiña 18 anos, que foi o ano pasado, fai 12 anos, e dende aí até hoxe pois imos variando un pouco as cousas, non? Esta relación de amor que encontramos Rosa e máis eu para xuntarnos foi algo moi importante. O mellor é todo menos pois esos momentos que ao mellor necesitas máis estar na túa casa, na túa xente, por exemplo, pois momentos nos que as cousas ao mellor, porque estas son profesións, pois eso, que teñen altibaixos e son profesións moi duras, non? E dependen tamén moito de factores externos ao artista, entón quizáis esa a parte máis difícil de levar, que tes que amar profundamente a túa profesión para non coller os bártulos e decir, o deixo, cuestión de sangue. Para min a verdade é que a parte millor é o contacto co público, bastante, non? E como realmente para nós non ten sentido sair a un escenario no que non hai público, non? Estás constantemente preparándote para ese momento, esa conexión, esa enerxía que flúe e que sae deles e que ven para nós. O peor, pois ás veces as condicións que te encontras en determinados sitios non son as máis óptimas, non? E ás veces lidiar con esas cousas. E falo pois, de escenarios grandes e escenarios pequenos, non? Fas ás veces iras pois, por Angola ou por Jerusalén ou por incluso polos Estados Unidos, non? Nas que non sempre te encontras coas condicións que esperas, non? Pois, adaptarse constantemente é algo moi positivo, non? Sempre das cousas malas sale algo bo. Adaptarse quizáis é a parte positiva de todo iso. Depende da hora do día. Vou pasando de café solo, café con leite, a colacao antes de editarme. Eu con leite e 3 de azúcar. Sí, bueno, es que tiro de azúcar aquí, casa. Digo maxia, por exemplo, con unha verba que me atrapa. Cristina, persistencia. Eu teño un dos máis bonitos, pero vamos, que aínda me lembro do nome da nena, chamábase Lucía, estábamos no backstage do concerto con Mike Oldfield en Valencia e chamaronme os de seguridade e me dixeron que había unha persoa fora que quería falar comigo. E de repente atopo un home cunha neniña pequeña, un berberecho, era unha cousiña pequeniña de todo. E díceme o pai, mira, podes sacar unha foto con ela? Digo, claro, sí, mira, vouche contar unha historia, que casi como se fose filla túa, porque o home decía que eles non podían, claro, levaban tempo intentando. E que unha noite puxeronse amorosos con tu gitana, e aí estaba Lucía, e para min, o sea, que ainda
Foi algo precioso, a verdade. Sí, señor, Lucía. Bueno, despois desa historia fascinante Foi como moi dicireu. bonita, que moi bonita. Pois, non, a verdade é que son moitas cousas, non? O contacto co público é das cousas máis bonitas que te atopas constantemente. Historias, pois, como a de Rosa ou como a de rapaces que empezan a tocar a gaita ou o piano porque te veron nun momento, non? Que vou a ir a algo menos romántico, máis romántico, non? Que, bueno, precisamente a través da música coñecín o que hoxe é meu marido, despois de 13 anos, que podo dicir? El era o baixista da miña primeira banda. Ui, pois eu estaba nunha reunión vía Skype, co meu comité en Estados Unidos, levábamos 3 horas e media. A tarde estábamos ensaiando Rosa e Maixeu, e deixei a Rosa e estaba precisamente ata 1 da mañá estiven reunida. O meu é bastante máis normal, estaba co meu pixamiña xa, porque estas noites aínda estaba a facer frío, tomando un colacao e reposando un pouquiño de todo o día, de viaxes, de ensaios e descansando para hoxe. No meu caso, bueno, casi porque ela tamén é unha das mulleres que máis me fascina, que é Marisa Monte, unha cantante brasileira que fai unha mistura de música brasileña con pop. Creo que foi unha vela cando vivía en Barcelona, debe ser no 99 ou no 2000, e o xeito que ela tiña de contactar coa público e de levarnos os que coñecíamos a súa música e os que non, foi algo que aprendí moitísimo e ainda hoxe sigo aprendendo dela. Pois eu vou vos contar un secreto, o concerto de Judas. Foi unha auténtica pasada, puiden escoitalo dentro da valla de seguridade, pasar por os bafles, aí os graves, esos que parecía que me despeinaban. Deixou impresionado, de verdad. Un cadro. O beso de Clint. El gran masturbador de Dalí. Pois imos a ir o que acabo de leer precisamente a semana pasada, Nada, de Carmen Laforet. Pois eu que levo aquí no corazonciño, leo moitísimo, pero hai un que aínda o sigo lendo así de cando en vez, e é Memorias dun neno labrego. Soas, muller. Claro. Pois acabo de ver precisamente a semana pasada The Tree of Life, de Terence Malick, a última película de Terence Malick que tiña moitísimas ganas de vela, que xa facía un par de anos que estaba, se supoñía que ian editarla fai un par de anos, e quedei fascinada con ela. A mí non me ven ninguna cabeza ahora mesmo. Fai tempo que non vou aquí, reconozco. Series vexo moitas, todas as que teñen que ver con resolución de crímenes, misterios, de médicos, todas. Eu estou enganchada de Good Wife. Antes nomeou ela, eu repetiría a viaxe a Palestina. É unha viaxe que, pois eso, que é difícil de facer porque é moi complicado. Ti o sabes tamén, que poñen bastante difícil, pero que hai con ganas de volver. No meu caso, pois acabo de rematar outra xira pola India, e ir a India é como realmente como estar na casa, en certo modo. O xeito é que é algo similar en Xerusalén, non? O contacto coa xente, o cercano que todo é fascinante. Al miedo. Os túneles. Non xeito, un piano. Veña, vou a ser un pouco original. Voucho copiar, pero un violonchelo. Os dous, si realmente hai que estar a todo. rosacedrón.com. É o Facebook, pero o teu, vale. para ver, porque chegoume unha notificación de que colgaras algo e estaba eu aí incluída, entón, digo a verdade. Pois temos varias cousas como Soas, unha xira deste verán que nos fai moita ilusión, estaremos tamén en Madrid, que quizáis nos fai especial ilusión porque este para nós é o proxecto máis galego que fixemos, non? Elevar toda esta música galega, toda esta literatura galega ao Auditorio de Conde Duque en Madrid, que é tan castellano, pois fai ilusión. E despois, pois, cada unha ten tamén a súa vida paralela, as nosas xiras, de un lado para outro. Eu estarei pois, por Galicia, por Andalucía, por Estados Unidos, por Angola, creo. Este ano, Pois que nos juntamos a ensayar o día antes dos concertos.